Atopámonos no laboratorio ficticio de Ceib de Celeiro para pescudar sobre o interior da natureza. Neste caso, imos comprobar unha razón polos obxectos que flotan e outros obxectos que afunden. Tratarase de magia ou ciencia. Imos comprobar se estos obxectos flotan ou afunden. Que relación teñen estes obxectos entre si? O tamaño, a densidade, o peso... Se corramos cara abaixo os obxectos, conseguimos que se afundan. A bola de polisfán flota. Se empurramos cara abaixo, afunde. E se soltamos, volve a flotar. Nós tamén flotamos na piscina. E sabedes por qué? Pois porque a auga empurranos cara arriba. Iso chamase empuxe. E podemos representar unhos vectores que indican a intensidade, a dirección e o sentido das forzas. Rapaces, fixastedes os obxectos grandes flotan e os pequenos afundan? Aquí temos algo que investigar. Será importante o tamaño e o peso dos obxectos para que floten? Aquí algo raro pasa. Aquí temos dúas bolas de plastilina, unha grande e unha pequena. Vamos a metela a ver que pasa. Aquí algo raro pasa. Eu penso como a ti. Un cravo é pequeno e se afunde. Pero os barcos do Porto de Celeiro son de ferro e moito máis grandes. Pero, sen embargo, eles sí que flotan. Iso é, eso lle damos forma de barco, bola grande de plastilina. Imos comprobar. Entón, estas dúas botellas con mesma forma que parecen dos submarinos tamén flotarán, non si? Unha flota e outra non. Pois claro, leva carga. Ponlle peso a ese barco de plastilina. Afunde, porque coa carga pesa máis e, polo tanto, a auga que ten para baixo ten máis forza que a de arriba. Correcto, o peso é mellor que o empuxe. O que ocorreu cas botellas é que a que tiña máis peso afunde e a que tiña menos peso flota. Xa. E que pasa se o obxecto é o mesmo, pero o líquido cambia? Como dis? Moito nos faz pensar. Antes dixeches que flotabas na piscina, verdade? Sí, claro. Pois eu floto mellor no mar. No mar de Valencia. Pois no mar negro case podes andar de pé. Haxa paz, rapaces, se observades. Temos dous ovos. Unha vamos a poñerlo en auga salgada e outro en auga doce. Que credes que ocorrerá? Pois sí, flota na auga salgada e afunda na auga doce. Isto debese a unha propiedade da materia chamada densidade. Exacto, Nelly. A auga salgada é máis espesa que a auga doce. Entón, non flota como debería de flotar sempre. Entón, canto máis denso é un líquido, máis fácil será flotaría. Estáseme a ocorrer unha nova experiencia, cerebritos. Introducimos medios. Metemos o xampú. E introducimos a
outras e sen mesturarse. Sí, xa que é unha densidade diferente. Os obxetos que introducimos afunden en algúns líquidos, en outros flotan. Sabedes, isto de ciencia empezan a gustar. Pois hasta aquí chega o noso traballo, amigos. Vémonos nunha próxima edición de... Stop! One moment. A min aínda me quedan dúbidas. Os barcos flotan, pero os submarinos como fan para fundir e flotar cando lles apetece? Menos mal que os dis, Elena. Se non fose por ti, non podería mostrar este artefacto. Os submarinos teñen cavidades estancas que comportan que se abren e se pechan segundo o seu interese. Exacto, se enchen de auga, afunden debido ao seu aumento de peso. En cambio, se quita a auga e se enche de aire, volve subir a superficie. Imos probar. Despedímonos con un espectáculo de cores moi naturales, os nosos nenúfares. Se esperamos un pouco, estes nenúfares abriránse. Como vedes, xa están empezando a abrirse as follas do peto. Mentre esperemos a que haia os nenúfares, podedes preguntar as dúbidas que teñades. As partículas da auga filtranse a través do nenúfare, do cartón do nenúfare. As partículas fan que se abran. ¿Qué estabais poniendo donde la miel, el jabón? La de abajo de todo, una canica. La del medio, una aceituna y una uva y arriba de todo un jabón. Non hai ninguna pregunta máis? Al soplar, como un submarino. Porque tiñan uns furados na botella. Por eso, ao aspirar, baixaban, enchíase de auga, e ao soplar, enchíase de aire, íbase auga.